Ingredientes para a tarta de plátano: 4 ovos, 100 ml de leite, 200 gramos de fariña de trigo, eu puxen integral, e medio sobre de levadurina química, 125 gramos de azucre. Aquí temos o aceite, 75 ml, 2 plátanos maduros, 75 gramos de chocolate de facer e unha culleradiña de canela. Entón, imos empezar mesturando o azucre cos ovos. Mesturamos o leite co chocolate e imos a metelo no microondas hasta que se desfaga. Bueno, xa temos aquí todo batido e ora imos engadir o aceite, e tamén o plátano. Pero vamos a deixar un pouquiño para adornar, a metade máis ou menos. Vamos a deixar isto para adornar. E temos aquí o chocolate que se fixo co leite e co chocolate. E tamén ímolo meter aquí e imos bater todo. Aí está. Bueno, agora que xa o batemos todo, quédanos engadir a fariña, que o que fixemos foi peneirala un pouco. Botamos un pouco, batemos e volvemos a botar a outra metade. E tamén un pouquiño de canela, xa ya imos meter agora tamén. Bueno, xa temos todo listo. E agora soamente nos queda pois metelo no molde, porque xa temos o forno a quentar, vale? Vamos a metelo. Bueno, pois así quedou. E ora imos con ela xa ao forno. 180 grados, arriba e abaixo, sen ventilador. E vamos a deixalo aí 50 minutiños, máis ou menos. Imos mirando. Bueno, xa pasaron 45 minutos, imos pinchalo e sale perfecto. Entón, vou apagar e deixamos aquí para que enfríe un pouquiño. Deixámolo aí, pero xa co forno apagado. Espectáculo,